Nenos e nenas. Nós vamos vos a contar un conto e titúlase Mariluz Avestruz. Mariluz avestruz vive na sabana africana. Mariluz ten unha cola moi xeitosa. Síntese orgullosa dela e pasea todo o día lucindo o seu abano de plumas. Polas noites, para non esmagar as plumas, dorme coa cabeza enterrada na area e a cola ao aire. Súa nai pensa que é unha presumida e dille: "Hai que ser apalvada para dormir coa cabeza agochada", pero Mariluz non lle fai caso ningún. Unha mañá, cando Mariluz se desperta, estira o seu longo pescozo e sente que a cabeza non se move. Patexa, espernexa, abanea a cola e tira e tira e tira, pero a cabeza de Mariluz non sae. Ai, socorro, socorro! Berra co peteiro cheo de area. Pero mamá avestruz está chocando os ovos no niño e non a escoita. Socorro, socorro! Refunga cuspindo area. Pero papá avestruz dorme profundamente, porque pasou toda a noite vixiando os ovos, e só se oen os seus ronquidos. Socorro, socorro! Salouca coa gorxa engruñada. Pero os antílopes e as cebras están pacendo no mato e non se decatan. Mariluz patexa, espernexa, abanea a cola, e tira, e tira, e tira, pero a cabeza non se move. Os amigos fanlles chiste e Mariluz ponse colorada da vergoña. Entón mamá avestruz volve do niño. Ao vela leva un susto e colle co peteiro a cola de Mariluz. Ai! Protesta Mariluz. Mamá patexa, espernexa, abanea a cola e tira, e tira, e tira, pero a cabeza de Mariluz non se move. O barullo desperta a papá avestruz. Vai bo! Exclama medio dormido e prende a cola de mamá avestruz. Coidadiño, eh? Di mamá avestruz. Papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. Un antílope achégase dando saltos e agarra a cola de papá avestruz, que rosma. Ai, que me escornas! O antílope, papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. Unha cebra chega trotando e engancha o rabo do antílope entre os dentes. Isto doe! Berra o antílope. A cebra, o antílope, papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. De repente, pop! A cabeza de Mariluz sae da area. Mariluz refrega os ollos. Mamá bótalle un sorriso, pero ten o peteiro cheo de plumas. Mariluz está tan contenta de ver outra vez o luz do día que xa non lle importa a cola. Dálle un bico moi grande a mamá e vai xogar cos seus amigos. Aquela noite, Mariluz non enterra a cabeza na area. Aníñase como as outras avestruces e dorme coa cabeza na almofada de plumas máis fina de toda a sabana. Fin.